Momento para escoitar os himnos. Primeiro momento para aplaudir a selección venezolana e a selección galega. E ese momento sempre agardado. Primeiro, himno de Venezuela. Gloria al bravo pueblo que el yugo lanzó, la ley respetando el honor y honor. Gloria al bravo pueblo que el yugo lanzó, la ley respetando la virtud y honor. Abajo cadenas, abajo cadenas. Gritaba el Señor, a este santo nombre libertad pidió, a este santo nombre lega de pavor, el vil egoísmo que otra vez triunfó, a este santo nombre, a este santo nombre, templo de pavor, el vil egoísmo que otra vez triunfó, el vil egoísmo que otra vez triunfó. Gloria al bravo pueblo que el yugo lanzó, la ley respetando la virtud y honor. Gloria al bravo pueblo que el yugo lanzó, la ley respetando la virtud y honor. Himnos interpretados a capela por Rosa Cedrón, artista monfortina. Agora coa súa carreira en solitario, antes vocalista de Luarna Lubre. Vai agora o himno galego. Que dignos rumorosos na costa verde estente, ao rayo transparente do prácido luar, que dignas altas copas de escuro arume arpado, co seu ben compasado, monótono fungar do teu verdor cinguido e de benignos astros, con fin dos verdes castros e valerosos. Onde ese esquecemento da injuria rudo encono e despertado del sono, fogar de Breogán, fogar de Breogán, fogar de Breogán, Hermosísima interpretación. Aplauso para Rosa Cedrón. Este momento tan especial dos himnos. Imos a repasar outra vez formación. Galicia, Sergio, Johnny, Hugo, Alex Bergantiños, Angeliño, Mosquera, Fran Rico, J. Peleteiro, Denis Suárez, Iago Aspas e Lucas Pérez. Xosé Ramón, que o que queres ver neste equipo? En que xogadores te vas a fixar? Bueno, o que falábamos antes, non? Do medio campo para arriba. Penso que ten que ser un equipo atrevido, que leva a iniciativa, que queira xogar ao fútbol, que crea ocasións de gol, que disfrutemos en definitiva hoxe, non? Con este equipo. Mosqui? Pois eu coincido de que é un equipo que
vai a querer ter o balón e sempre metelo rapidamente no campo contrario para aproveitar a calidad individual que teñen os xogadores galegos. En a selección venezolana vexo que ten a moitos mediocampistas, eu supoño que tratará de ter controlado o ritmo de xogo defensivo, tratar de despois de buscar os huecos. Creo que vai a ter máis iniciativa o conxunto galego, non? Bueno, pois veremos unha selección venezolana, Timi, onde se estreou o adestrador Rafael Dudamel. Sí, Rafael Dudamel, que ata agora viña desempeñando o seu cargo na selección sub-17, conseguiu levar o Mundial de hai 2 anos, de 2013, agora mesmo faise cargo da selección absoluta logo de problemas internos que provocaron a dimisión de Noel San Vicente. Houbo xogadores que anunciaron que si seguía Noel San Vicente eles non querían continuar. Houbo ese troco tamén motivado polos malos resultados, evidentemente, xa que na fase de clasificación para o Mundial de Rusia pois aínda non lograron a victoria, só lograron un empate fronte ao Perú, un empate a 2. Bueno, aquí hai xogadores moi importantes nesta selección venezolana. Imos ver o dianteiro, a Josef Martínez, un xogador que está no Torino, a Cristian Santos, outro dianteiro, un xogador que foi un dos máximos realizadores da Liga Holandesa. Imos ver a Jefren Suárez, un xogador que pasou polo Fútbol Club Barcelona. É dicir, e ademais os xogadores, eu creo que este é o punto favorable para este partido, Mosqui, son xogadores que se xogan algo, claro, que estar nunha lista de 23. Eso é. Creo que a motivación que teñen é máxima, porque saben que vai haber un corte. Hai xogadores aquí que se están xogando ir a esa Copa América, non? Vai pitar o partido outro dos nosos árbitros, dos grandes árbitros que da Galicia, será Iglesias Villanueva. Tamén estamos expectantes por ver cal vai ser a disposición táctica, o plantexamento táctico, aínda que polo que vemos na colocación do terreo de xogo creo que intuimos por onde van a ir os tiros. Principiou o partido, puxo o balón en movimento a selección venezolana. Tocou Josef Martínez cara atrás. Bueno, equipo de Galicia, clarísimo, Xosé Ramón Mosqui, 4-3-3. Sí. Tiñamos dúbidas a ver si situaría a Lucas e a Iago a mesma altura na dianteiro, que fai tirar a Iago un pouco cara a banda dereita, onde xogou no Celta. Sí, me sorprende Denis por dentro, e Jota moi esclado tamén a banda, por lo tanto se ve claro que é un 4-3-3. Aí está iniciando o capitán Alex Bergantiños, un dos xogadores que permanecen daquela última convocatoria da selección galega. Este Hugo Mayo. Decían que había poucos defensas, pero hai xogadores tan polivalentes como Hugo Mayo que poden xogar na banda dereita ou no centro a defensa. Aí teñen xogando o xogador de Marín, apoiándose en Pedro Mosquera. Pedro Mosquera por dentro con Denis Suárez, a apertura que tentaba facer Fran Rico. Este que recupera o xogador do Málaga, Villanueva. Aí saiu Villanueva, consegue curtar Johnny. Tentaba xogar Johnny, acaba recuperando Venezuela. E esa primeira falta no partido cometida por Fran Rico. Aí teñen a Lucas Pérez. E este a falta por ese pequeno agarrón de Fran Rico sobre o xogador, o que chamaba a atención Luis Timidados, sobre Rómulo Otero. Tocou Wilker Ángel, tentou xogar en longo, a deixada de Cristian Santos. Non puido controlar Jefren Suárez. Vai a sair a selección galega con Johnny Castro, un dos xogadores de campo que máis minutos estivo no terreo de xogo en toda a primeira división. Estamos a falar dun xogador de só 22 anos. Este Angeliño, pase de Angeliño para J. Peleteiro. A pelota curtada por Víctor García, o xogador do Porto. Rómulo Otero apoiouse en Cristian Santos. Cristian Santos, Jefren Suárez, o disparo. Non era Jefren Suárez, era Josef Martínez, o dianteiro do Torino italiano. A pelota chapada por Sergio Álvarez. Sí, Josef Martínez, que era outro dos xogadores que viña sendo titular con Noel San Vicente. Xa Hugo Mayo apoiouse en Iago Aspas, a parede con Fran Rico. A bola en profundidade de Iago Aspas, non puido xogar con Lucas Pérez. Que gusto da ver, lonxe de polémicas. Ollo a esta xogada de J. Peleteiro. J. Peleteiro que tenta percutir sobre a defensa venezolana. Aí teñen a J. Amagou, xogador do Eibar. Conseguiu tocar atrás. Vai a sacar de banda Angeliño. Dicía, lonxe de disputas, lonxe de derbis. O bo ambiente que xeran dous xogadores como Lucas e como Iago, que son santo e seña de Celta e Deportivo. Sí, a verdade é que xa deron exemplo durante toda a Liga
de que o fútbol é para unir, non para dividir, e velos aquí xogando xuntos é unha delicia, dous grandes xogadores, non? Houbo falta cometida por Angeliño, a falta cometida sobre Víctor García. Sí, bueno, estamos vendo que a selección galega todavía non ten continuidade do xogo, ¿no? Que perde o balón con bastante dificultad. Entón, bueno, de momento ainda lle costa un poquinho aos xogadores, bueno, pois adaptarse a todo un pouco, non, o xogo. Entón vamos a esperar a ver se son capaces de chegar ali. De momento non ten continuidade ese xogo. Ten que ser unha sensación rara, ainda que moitos deles se coñezan, pero buscar asociacións entre xogadores que non están acostumados a adestrar xuntos tamén é complicado. Nunca xogaron xuntos, pero bueno, ante eso, pois o talento ten que mandar. Bueno, pois estamos vendo que de momento pois ten dificultades, non todos os xogadores para conservar o balón. Esa intuición que tamén é o bonito do fútbol, moitas veces do fútbol de seleccións. Claro, non teñen ese automatismo de xogar xuntos, pero bueno, eu coincido que con esa calidade individual enseguida se van a encontrar, porque Lucas e Yago, o mesmo Jota Peleteiro, teñen muitísima calidad para encontrarse. E vemos unha selección venezolana que o que comentábamos ao principio, non? Está intentando controlar o xogo a nivel defensivo, con dous medios centros que casi xogan na mesma línea, moi defensivos tamén, e logo deixando a 4 xogadores arriba que sean os que ataquen, pero tratando de controlar ao principio o tema defensivo, non? A apertura de Denis, a chegada de Johnny, a deixada de Iago, que parella acaban de tirar Iago e Lucas. Primeira aparición de Iago e Lucas. Ollo, insiste Iago con Lucas. Lucas que amaga, Lucas que pon o centro, a pelota para Jota. A pique se estivo de marcar Jota Peleteiro. Aquí hai moito talento, e cando o talento flúen aparecen xogadas como esta. Eu digo que as alineacións se teñen que facer pola velocidade con a que entenden os xogadores o fútbol. Lucas e Iago entenden a mesma velocidade o fútbol, non? Isto é o que querías ver, Xosé Ramón. Sí, como irán funcionar estes dous? Os dous marcan as diferencias, non? Ante a dificultad que ten o equipo de levar o balón arriba, pois eles un poquinho desatascan todo e son capaces de ter ese equilibrio que non teñen outros xogadores. Tocaba Pedro Mosquera, recupera Jeffren. Aí ten a Jeffren agora xogando na Liga Belga. Xogador que pasou polo Barça, polo Sporting de Portugal. A deixada de Jeffren, a chegada de Víctor García, o centro de Víctor. As mans de Sergio Álvarez. Aí teñen o porteiro de Catoira. Agarda para facer o saque. A ver tamén como están de ritmo estes xogadores despois dunha temporada moi exixente. E moitos deles xogando, bueno, moitos non, a maioría deles xogando moitísimos minutos nos seus equipos. Falábamos dos 36 partidos de Johnny, tamén por riba dos 30, Lucas, Iago, Denis, Mosquera, Jota porque chegou no mercado invernal, Fran Rico, que son todos do primeiro ao último titulares indiscutibles en primeira división. Agás nun caso, que o de Angeliño, sí. Que outra das aparicións, dos descubrimentos que podemos ter neste partido. Bueno, pero o dato que comentaba Timi reflexa moitísimo a importancia da calidade dos xogadores que están no campo. En canto falaba dos goles que ten a selección española e os goles que hai aquí, que se acerca bastante, non? Entonces, por eso coincide todo o mundo en decir que é unha das mellores selecciones ofensivamente, non? Xoga Alex Bergantiños, a deixada para Denis Suárez, que estará o vindeiro luns nesa primeira semana de concentración coa selección española, mentres non chegan os 7 xogadores de Real Madrid e Atlético de Madrid, Johnny e Denis Suárez, dous rapaces que emerxeron da man nas categorías inferiores do Celta, os dous da xeración do 94. Aí teñen a Venezuela, controla Rómulo Otero, a apertura para a banda esquerda. A parede de novo entre Rómulo Otero e Josef Martínez. Quedou o conto, recuperou Pedro Mosquera. Autopase de Jota Peleteiro. Está cómodo Jota Peleteiro sobre o campo. Aí aguanta Jota, pero traballo defensivo de Venezuela moi importante con Jeffren. Pegou arriba a Wilker Ángel. Deixou Cristian Santos. Carlos Suárez. A recuperación de outro Suárez, de Denis. Apoiouse en Pedro Mosquera. Angeliño atrás con Alex Bergantiños. Hugo Mayo, ven a recibir Fran Rico. Bueno, comeza a fluidez dentro do equipo galego. Fran Rico, apertura para a banda esquerda. A ver se pode recibir Angeliño. Aí teñen o xogador do Manchester City. Pedro Mosquera. Mosquera por dentro con Jota Peleteiro. Bueno, vaya entrada durísima sobre Jota Peleteiro, que de momento é outro dos xogadores que está a marcar un factor diferencial. De momento é o máis protagonista do partido, o que está tocando máis balóns, o que está desequilibrando. Entonces, de momento, a selección por aquí, por a banda izquierda, é a que leva o peligro. A ver agora con Lucas, o centro de Lucas. A bola rexeitada por Wilker Ángel.
Comeza a aparecer Jota, comeza a aparecer tamén Lucas. Vai sacar de banda Angeliño, Ángeles Morís. Apoyouse en Denis Suárez. Angeliño, atrás para Denis. ¿Dónde estará o futuro de Denis? Villarreal, Barcelona, quién sabe. Pedro Mosquera. Mosquera de novo con Denis. Ya se estaba moviendo por diante Jota Peleteiro. Antes de chegar ya la pelota pasou por Lucas. Jota pechado por dous xogadores. De aí non podía salir Jota. Vai a sacar Jefren Suárez. Pero perde de contado Venezuela por esa primeira presión de Galicia. Lucas Pérez. Iago Aspas. Iago Aspas atrás para Pedro Mosquera. Balón para a banda dereita onde xa está Johnny Castro. Johnny Castro atrás con Fran Rico. Fran Rico, amago de Portonovo. Non puido marchar Fran Rico. Vai a recuperar Cristian Santos. Sae Cristian Santos para Rómulo Otero. Rómulo Otero tentaba marchar Rómulo. Recuperou Galicia. Si a selección venezolana ofensivamente o que fai é atacar con tres xogadores, non os máis ofensivos, que Otero, Martínez e Santos. Jefren está máis preocupado de defender, é o que tratan de buscar. En principio ese contragolpe ou esas contras despois de robar con esos tres xogadores, non? Xogou Denis Suárez para Pedro Mosquera. O desmarque de Lucas Pérez para Elia pelota. A ver, Lucas se pode recuperar. Conseguiu xogar atrás Lucas con Johnny de primeiras. Ese balón, eu coido que había falta, ainda que tenta dar a lei da vantaxe Iglesias Villanueva. En canto viu que non podía recuperar Lucas, asumiu a falta. Sí, cada vez esta selección xa mellor posicionado do campo, xa está tocando máis o balón, está xogando en campo contrario, e xa os xogadores xa se empezan a encontrar mellor, non? Por lo tanto, vemos que xa empeza a dominar o partido, xa empeza a ter o control. Vemos que Michel está pedindo a Angeliño e a Johnny que fagan a cobertura. Mete arriba os dous centrais, tanto Hugo Mayo como Alex Bergantiño. Sacou rápido a falta Jota, ainda que dio o árbitro que hai que frear un pouco. Jota diría a Iglesias Villanueva que el non pediu distancia, que non pediu barreira, pero vai ter que sacar de novo a falta. Aí teñen con ese coiro co que se vai xogar a Copa América do Centenario. Este é un equipo que sufre moito en xogadas a balón parado e si se lles fai presión en tres cuartos. Aí vai sacar a falta Jota. Marca acción o da Pobra. O envío de Jota Peleteiro. Non chegou Hugo Mayo. Sí, Alfonso. No palco de autoridades a unha institución do xornalismo galego e venezolano, Lázaro Papeito Candal. Boas tardes. Bueno, boas tardes. Aquí estou moi contento porque son os dous seleccionados da miña vida, a terra gallega, o Galicia, e a terra venezolana, a selección viño tinto. Vostede ten agora mesmo o corazón repartido, dividido ou non? Repartido, ¿Sí? repartido. Para min o resultado tiña que ser un a un. Lázaro Papeito Candal, cantos mundiais cubriu vostede? Cantos? Mundiais? 10 mundiais de fútbol. 10 mundiales. E 10 Copas América e 9 Copas de Europa. Por que o coñecen como Papeito? Contello os telespectadores da TVG. Unha frase moi famosa mía que dixen a un xogador do Brasil: que fixeche, Papeito, e quedou para sempre. Bueno, e Lázaro Papeito Candal, como ve a selección galega? Contenos. A selección galega hasta este momento está xogando mellor, por se entende mellor, vendose xa se entenden. Son do Deportivo, son do Celta en súa maioría, e saben, entón o Denis Suárez que facilita moito o toque no medio do campo. Entón, o que ocurre que a selección de Venezuela ou se xoga por vez primeira, polo menos os 4 defensas que están non son titulares, son suplentes, porque os outros chegaron, pero veñen cansados de xogar aquí en España e outras. Entón, o que ocurre que se están encontrando todavía, mas eles individualmente poden sacar máis proveito a medida que o xogo vaya generando confianza para eles. Pois a ver que vemos este partido. Por vez primeira é moi difícil que sacan e reducir as súas boas condicións. Grazas, Papeito, 84 anos e 10 mundiais de fútbol. Moitas grazas. Un abrazo, gracias á Televisión Galega. Moitas grazas. 10 mundiais, 9 Copas América, vamos, santo e seña no xornalismo venezolano. Ollo esta xogada de Galicia, tentaba tocar Lucas Pérez, era Johnny,
o que chegaba aí a frontal da área. Bueno, cantos casos habrá destes, Mosqui, en Venezuela? Sí, Galegos na emigración. bueno, eu son un caso deles porque os meus pais emigraron ali e ademais se coñeceron ali, non? Incluso Sí, por eso. Michel Salgado dicía que... Sí. Por eso hai moitos galegos ali en Venezuela e agora moitos venezolanos aquí, non? Al final somos casi irmáns, non? De feito, a selección venezolana nos últimos anos contou con 2 xogadores, con Julio Álvarez e con Andrés Túñez. Ollo a Rómulo Otero, aquí hai moito talento. A falta cometida por Alex Bergantiños sobre este xogador que eu creo que o máis desequilibrante no centro do campo da selección venezolana. É impresionante o gol de falta que lle marcou a Chile hai uns meses. Pois eu creo que ele é o que ten todas as papeletas para probar neste lanzamento de falta. Bueno, nos dicíamos que a selección galega non estaba feita a xogar xunta, pero xa escoitamos o xornalista que ven de Venezuela tamén poñendo, non sei se dicindo a mesma excusa o mesmo condicionante. Ben, é certo que aquí os titulares, sobre todo na liña defensiva no que el falaba, Vizcarrondo, Rosales, hoxe non poden estar porque chegaron a ultimísima hora. Vai sacar a falta Rómulo Otero. Atención a esta primeira acción, esta aproximación do equipo venezolano. Pegou Rómulo Otero, paradón de Sergio Álvarez. Gran parada que acaba de facer Sergio Álvarez. Bueno, dende logo boa pegada ten. De momento a mellor ocasión de Venezuela, non? A balón parado. Aí vimos ese lanzamento e tamén a boa resposta de Sergio Álvarez. E atención á chegada nestas accións a balón parado nos corners, a aparición no segundo pau de Eric Villanueva. Lanzamento de córner, vai a reseitar Fran Rico. Esa bola que colle Iago Aspas, Fran Rico de primeiras, tentaba xogar Iago Aspas con Denis Suárez, conseguiu tocar Jeffren, este Carlos Suárez. Villanueva con Rómulo Otero. Ai, que gusto escoitar eses berros de Sergio en Riazor despois de facer a parada. E o que se pretendía con esta selección galega, que o fútbol une, o fútbol non separa. Ollo a acción de Jeffren, o pase en profundidade, había posición de fora de xogo de Josep Martínez. Bueno, é o que comentaba José Ramón, non? Pouco a pouco os equipos se van soltando máis, hai un pouco máis de fútbol organizativo, mellor non falta un pouco a fase de finalización e por iso tratan de aproveitar o tema das estrategias, pero sí que xa se ven os dous equipos e cando teñen un balón queren facer organizativo, non? Aí teñen a Sergio, ten que xogar Sergio, sempre a pelota pegadiño o pena a selección galega. Aí controlou Angeliño, será saque de banda. Ángeles Morís xogou atrás con Alex Bergantiños. Hugo Mayo. Ven a recibir Fran Rico. Bueno, agora creo que xa é outra presión de Venezuela, que lle viron as orellas ao lobo ao combinado galego, Sí, non viñeron de paseo. Ahora mismo están presionando, como levan presionando a salida da selección galega. En canto a selección galega rebasa a primeira liña, despois o teñen moito máis fácil, non? Se meten o balón en campo contrario e a partir desde aí empezan a xogar e se encontran moito máis cómodos. Hugo Mayo tenta facelo desequilibrio cun balón de 60 metros cara Ángeles Morís. Tocou de cabeza Víctor García. A ver, entre Ángel e Víctor, quen leva a pelota. Finalmente o que despexou foi Arles Flores. Recuperaba Hugo Mayo. A pelota de Hugo Mayo directamente a saque de banda. Creo que a selección galega ten que ter un poquinho máis de calma, non? Co balón en campo contrario, se ten demasiada prisa, forza as situacións, non é capaz de alzar o balón do rival. E iso fai que o rival pois roube o balón e a selección galega pois lle costa un poquinho outra vez recuperalo. Por lo tanto, penso que teña que ter un poquinho máis de continuidade o xogo da selección galega en campo contrario. Non sei se iso tamén vai no ADN dos xogadores, José Ramón. Xogadores como Lucas, como Iago. Sí, porque o mellor queren chegar moi pronto a portería, queren buscar o pase largo, acabar pronto a xogada. Agora sí que o mellor un pouquiño, non? Fíxate agora o balón de Iago para Lucas Pérez. Vai encarar Lucas, xa hai 4 xogadores de Galicia na área. Lucas, acción de Lucas. Probou a finalizar Lucas Pérez ese remate que marchou desviado. Este é un clásico dos clásicos, non? Pase longo a Lucas, corre e el termina a xogada, non? Da igual que este contra dous xogadores, non? O levamos vendo todo o ano. Pois 17 goles que marcou este ano Lucas Pérez. Sí. A temporada, quen sabe se o catapulta cara a outros países. Bueno, falase moito
el sempre dixo que seu corazón estaba aquí na Coruña. Ese saque de porta. Tentaba recuperar Iago Aspas. Lucas Pérez. Lucas con Iago, que despexa e Villanueva. Xogou arriba Villanueva, despexa Alex Bergantiños. Bueno, polivalencia que teñen que demostrar tanto Alex como Hugo. Ningún dos dous é a súa posición natural, Mosqui, pero sempre que xogaron aí sempre cumpliron. Especialmente suliñable o caso de Hugo esta temporada, que, bueno, fixolle un favor moi grande a Berizzo. Sí, por o tema das lecciones aí nese sitio ou de sancións, non? Pero, bueno, é un xogador que xa en categorías inferiores xogaba nese posto e sempre cumplía ben. Eu, cando decían que iba a xogar aí nese sitio, sabía que el podía facelo ben porque non é un sitio novo para ele. Bueno, e Alex Bergantiños, José Ramón, que este xoga de lateral, de medio centro, de central Eu creo que ou de porteiro. incluso creo que está máis cómodo de central que de medio centro, porque apenas ten demasiado traballo, non? Sin embargo, o Deportivo, cando xoga de medio centro, ten moito máis traballo, ten que ser máis protagonista, ten que levar balón, ten que levar o equipo arriba. Aquí se encontra moito máis cómodo. Lembrate aquel partido Gus Mosquera Xosé Ramón contra o Levante, onde comezou xogando no centro do campo, retrasou a súa posición a líbero e acabou xogando de porteiro. Efectivamente. Vale para todo o capitán hoxe da selección galega. Xogou Alex con Hugo, este é Johnny. Johnny de novo para Hugo Mallo. Alex Bergantiños cociñando a xogada. Alex Bergantiños tocou para Denis Suárez, este con Pedro Mosquera, el longo Pedro Mosquera, o desmarque de Angeliño, a ver se pode controlar Ángel. Ese é o que estamos a falar, non? Forzan demasiado a xogada. Creo que ten que aparecer máis Denis, creo que é un xogador importante en esta selección, polo talento que ten, e ten que ser un poquinho máis protagonista, non? E Iago Aspas tamén ten que vir un poquinho máis, porque, bueno, de momento hasta ahora pues, non se está vendo demasiado, por lo tanto son dous xogadores que teñen que levar máis o peso en ataque da selección. Volve a recuperar a selección galega con Alex Bergantiños. 20 minutos do primeiro tempo, de momento empate a 0. Un par de achegamentos de Galicia, tamén un lanzamento de falta de Venezuela con Rómulo Otero e o paradón de Sergio Álvarez. Recibe Fran Rico, desmarque de Johnny Castro. Aí teñen a Johnny Castro, vai encarar Johnny, a ver se atreve Johnny. Primeiro caneo de Johnny, apóiase en Fran Rico. Este atrás con Pedro Mosquera xa coa cabeza erguida. Apertura para a banda esquerda, mete o corpo Ángeles Morís, a ver se pode chegar Angeliño, meter un bo centro. Angeliño xogaba por dentro para Jota, será córner. Aí ten que ter máis paciencia a selección, tocar un pouquiño máis o balón, non? Para desorganizar, para que haya desajustes do rival, non? Da selección de Venezuela. Por lo tanto, penso que se está equivocando un pouquiño a selección. Quer chegar demasiado pronto, non? Sí, eu coincido porque a selección galega sabe, a ver o... Ollo lanzamento de córner, esa bola pechadiña, tocou Fariñez, a ver no rexeite Iago con Fran Rico, de novo Iago Aspas, Iago que amaga, Iago que pon o centro na frontal, controla Jota Peleteiro. Aí está Denis Suárez, vai encarar Denis, o caneo de Denis, fantástico, centro de Denis. Bueno, como sentou Denis o seu marcador, finalmente sacou Venezuela. Fíjate que non tiña paciencia aí en 3/4 de campo e, sin embargo, ahora Venezuela metido moi atrás e, sin embargo, a selección empeza a tocar aí en espacios tan reducidos, non? Tuvo moita máis paciencia ahora e con moita máis efectividade a xogada. De novo Denis, aparece o fútbol. Denis con Lucas Pérez, o toque de cabeza de Iago. Lucas para Jota, a ver, Jota se pode marchar de Víctor García, conseguiu curtar o lateral do Porto. Aí teñen a Víctor García, botou a pelota arriba, presionou Jota Peleteiro. O que sucede que aí cando está xogando a selección galega, que eu coincido que lle falta un poquinho máis de creación no xogo, é que Venezuela tapa moi ben o xogo entre líneas, non? Entonces Denis e Iago Aspas, aunque son vos en ese aspecto. A ver agora Iago, quería sair no caneo, perdón. Sí, aunque son vos nese aspecto de moverse entre líneas, a verdad que se xuntan moito. E cando son capaces de mover o balón e de leválos hacia as bandas, moveros dunha banda a outro, sí que a selección española galega dá unha sensación de maior organización, non? Luis Timiraos, como son Fran e Michel no banco? Son nerviosos? Pois Fran leva todo o partido vendo de pé, Michel Salgado sentado. A hora de dar ordes, dá máis ordes Michel Salgado. Fran é máis calado, seguramente será máis reflexivo. Os dous están vivindo o encontro con moitísima intensidade. A ver se para eles é o primeiro paso. Os dous teñen titulación de adestrador. Os dous poden facerse cargo de, quen sabe, ser un futuro próximo dun gran equipo.
xogando a selección galega. Sí, bromeaba con Miche Salgado antes de comenzar o encontro si esto era como a Liga de Fútbol Americano, un adestrador de defensa e outro de ataque. E el que decía Que sí, que é unha cuestión de plantexalo. aí tentaba marchar J. Peleteiro, o que vai sacar de banda é Ángeles Morís. Pide en curto J, estáse a mover tamén Pedro Mosquera. Pedro Mosquera, Angeliño. Ese toque de Angeliño cara atrás. Bueno, Angeliño que un rapaciño, xeración do 97, parece un veterano sobre o terreo de xogo. Denis Suárez. Denis con Lucas, Mosquera. De novo Pedro Mosquera, aí teñen a Lucas entre liñas. Apertura de Lucas para J. Peleteiro. Atrás J con Ángel. Ángel para Alex Bergantiños. Bueno, desde logo, en posesión de balón, moi por riba a selección galega da selección venezolana. Sí, ahora moito mellor, está labrando moito máis, ten máis paciencia e seguramente que vayan a encontrar unha xogada donde aí está, por exemplo, ahora mismo, non? Donde besan a oportunidade de facer daño, de ser moi efectivos. O centro de Lucas, non chegaron Iago nin Fran Rico, pero esa xogada de tiraliñas que comezou na esquerda, que pasou pola dereita, con constantes triangulacións no centro do campo e que acabou con ese centro de Lucas Pérez. Que cando os equipos xogan tan xuntiños entre líneas, os espazos non están entre líneas en profundidade, senón que están en anchura. Si Denis Suárez se abre un pouco máis como fixo ahora, que foi capaz de recibir, Rico tamén ou Lucas, pois sí que son capaces de conectar con fora, non? Si se moven solo en profundidade, entre líneas é moi difícil porque tapan moi ben entre líneas o equipo venezolano, non? Ángeles Morís, Alex Bergantiños, o partido da selección galega. A Televisión de Galicia con Oso Fútbol. Lembren, mañá ás 9 da noite na nosa segunda canle, partido que vai a enfrontar o Cádiz e o Racing de Ferrol en directo. O camiño do ascenso pro equipo ferrolán, o que lle desexamos a mellor das sortes. Aí está ese balón que recupera Venezuela, que tenta sacar nun contragolpe. Pelota para Rómulo Otero. Rómulo, o control de Rómulo. O pase en profundidade. Conseguiu curtar Ángeles Morís. A ver se pode chegar Denis Suárez. Aí teñen a Denis, ese detalle de calidade de Denis. Apoyouse en Pedro Mosquera. Pedro Mosquera, piques de perder Pedro Mosquera. Bueno, tamén gustándose Denis Suárez. Non sei se... Sí, Alfonso. Aquí o meu carón é un home que, bueno, entrevistalo é un gran placer, porque eso quere dicir que despois do pequeno susto de saúde que nos deu a semana pasada, se está aquí no palco, é que todo vai ben. Bernardino González, o presidente do Comité Técnico Galego de Árbitros. Boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, antes de nada, como está vostede de saúde? Bueno, a verdade é que me encontro bastante ben, ou sea que, de feito, estou aquí, o sea que, ben, non me podo queixar. Bueno, foi un susto, non? Sí, un pequeno susto que, bueno, afortunadamente eu penso que vai quedar nunha mera anécdota e nada máis. Bueno, agora disfrutar do partido, dos nosos futbolistas, pero tamén da calidade da nosa arbitraxe. Sí, efectivamente, bueno, estamos disfrutando da selección galega e estamos, os que seguimos a arbitraxe, pues estamos seguindo a noso máximo exponente na primeira división. Bueno, cando teremos algún que chame a porta da primeira división? Home, temos xente moi boa tanto en segunda como en segunda división B, esperemos que no futuro estén aí na primeira fila. Pero por o momento estamos representados, non? Con Iglesias Villanueva. Moi ben representados, ademais. Grazas, Bernardino. Un placer, gracias a vos. Un dos árbitros, Iglesias Villanueva, mellor considerados dentro do fútbol español, e os dous asistentes, Costolla e Ramos Ferreiros. Denis Suárez, o pase para Lucas Pérez, Fran Rico quería xogar con, era Iago Aspas, o que tentaba asociarse con Fran Rico. A saída de Venezuela, ollo a Rómulo Otero, agora xogando pola banda dereita, vaise non para un Rómulo Otero, quería xogar con Cristian Suárez, a ver se pode sacar Galicia, ben Alex Bergantiños, vaise para arriba Alex Bergantiños, a carreira de Lucas Pérez, Iago Aspas insistía con Lucas Pérez. Agora o partido que se converteu nestes últimos minutos nun correrrúas, ataque, contraataque. Tenta darlle un pouco de pausa a selección venezolana. Nos últimos minutos intercambiaron a súa posición Jeffren Suárez e Rómulo Otero. Rómulo pasou a banda dereita e Jeffren a banda esquerda. E tamén vemos como Galicia intenta cousas distintas, agora xogando con Iago en punta, con Lucas para unha banda. Sí, non sei se é mandado desde o banquillo ou tomaron a decisión eles. Dende fai 5 minutos sí que cambiaron as posicións.
Xogaba Pedro Mosquera, Johnny Castro, Denis Suárez, a fantasía de Denis Suárez, Denis con J. Peleteiro buscando situación de lanzamento, probaba o disparo J. Peleteiro, foi a pelota rexeitada por Wilker Ángel. Angeliño, hai falta cometida por Rómulo Otero sobre Angeliño Esmorís. Enorme o enfado que tiña Michel Salgado cos colexados, porque dicían que esta entrada agora mesmo de Jeffren a Denis que xa levaba 3. A verdade é que é así, porque xa nada máis comezar o encontro xa lle fixo unha a Angeliño. Saben o xogador que hai que parar, Cando van con Denis Suárez. Antes de que falar Alfonso, íamos facer a pregunta sobre Denis. Védelo nun Barça? Eu creo que leva 2 anos donde creceu moitísimo, donde o Barça creo que se fijou en él, e creo que pode ser un xogador importante os próximos anos. A medida que vaya adquirindo máis experiencia, eu penso que lle falta eso, non? Un poquinho máis de experiencia, e penso que é un xogador capacitado para estar no Barça. Xogou Denis con Iago Aspas. Denis que pasou pola canteira do Fútbol Club Barcelona unha temporada, despois foi pro Sevilla, despois pro Villarreal, quen sabe ser recuperado polo Barcelona pro vindeiro proxecto. Aí teñen a Lucas, o lanzamento de Lucas ás mans de Fariñez. Aí estaba Lucas Pérez. Bueno, Lucas que todo corazón. Creo que póñase a camiseta que se poña. Aquí en Galicia está hiper cómodo. É un xogador competitivo, é un xogador que quere ganar sempre, sempre cara a portería, sempre intenta ganar todos os partidos. Eso fai un xogador que, bueno, que arriba pues marca as diferencias. Está xogando Venezuela, tocou Chancellor con Villanueva, de novo Chancellor, central de 1,98 m, este número 14 venezolano. Vai a xogar Fariñez, de novo con Chancellor. Este que ven a apoiar é Carlos Suárez. A pelota de Carlos Suárez, a recuperación de Ángeles Morís. Bueno, tenta sair Venezuela, pero non atopa. Non, a posesión que fai Venezuela é unha posesión para ter o balón, non para profundizar. Eles se encontran máis cómodos defendendo e robando, salindo ao contraataque que facendo este fútbol tan organizativo que non, casi sin profundidade. De novo Ángel, aí está buscando Ángel unha liña de pase, agora é cando presiona Galicia. Con Denis Suárez, con Iago Aspas, con Ángeles Morís, a ver se pode recuperar Ángel. Finalmente cometeu falta sobre Rómulo. Tocou en curto Rómulo Otero. Vese que temos galóns neste equipo de Venezuela. O dorsal número 10 da selección venezolana. Balón de Rómulo Otero para Villanueva. Carlos Suárez. Controla Carles Flores. Perde Venezuela, pode sair Galicia. Aí están Lucas Pérez e Iago Aspas. Xa o ten localizado John Lucas. Aspas de novo para Lucas, a devolución. Outra vez a asociación Lucas Pérez e Iago Aspas. Estes dous xogadores son absolutamente fantásticos. Para que búscanse. Sí, cando teñen oportunidade, cando teñen un espacio grande para diante, pois ambos aí están moi cómodos e sí que crean peligro, son moi desequilibrantes. Eu creo que son dous xogadores da rúa que beberon na mesma cultura futbolística. Ademais de características similares, non os dous, moi parecidos. 35 goles entre os dous esta temporada, 18 Iago Aspas entre Liga e Copa e 17 Lucas Pérez só en Liga. O que noto é os xogadores da selección bastante cansados. Penso que a temporada foi moi longa para eles e ahora mismo empezas a notar o cansancio. Non tanto en Venezuela, que sigue presionando, pero claro, non ten tantos argumentos como a selección galega. Penso que a selección galega non ten unha gran mobilidade porque están sin chispa e depois non moven o mellor o balón como se debería de moverse, máis rápido. Bueno, tamén terá que ver algo Xosé Ramón Mosquera, que seña a primeira vez que xogan xuntos. Sí, hai moitas dudas, eso está claro. Hai unha descoordinación entre eles, é normal, é a primeira vez. E bueno, se xunta todo que ao final o xogo fai que non sea fluido, que non sea sencillo, efectivo, eficaz. Aí está a saída de Galicia. Este treito final da primeira metade, de momento con empate a 0. Se alguén pisou a área con perigo, esa foi a selección galega. Este é un claro exemplo, é dicir, temos o balón pero non temos demasiada profundidade, o movemos moi lento, os xogadores están moi parados. Imagino que é porque, como que dicíamos antes, que os xogadores é a primeira vez que están xogando xuntos e despois o cansancio que levan acumulado durante todo o ano. Denis con Iago, hubo falta cometida sobre Iago Aspas.
A máis que acaba a Liga e prodúcese un pouco unha relaxación, desactivación. Saben que este é un partido que bueno, todo o mundo estou seguro que quere gañar aí dentro, pero saben que a Liga xa terminou, a exigencia que se veron sometidos e agora pois veñen a disfrutar. É que é certo que o movimento do balón ten que estar relacionado con o movimento dos xogadores. Os movimentos dos xogadores lógicamente non teñen esos automatismos traballados porque non xogan xuntos, claro. Aí está a pelota para Rómulo Otero, a ver se pode recuperar Pedro Mosquera. Conseguiu marchar Rómulo Otero entre tres xogadores de Galicia. Rómulo Otero na banda esquerda con Villanueva. Villanueva emprega o corpo. Hai xogadores do Málaga, tres xogadores do Málaga nesta selección venezolana. Juanpi, Rosales e Villanueva. Hoxe no equipo titular tan só Villanueva. De feito, no caso de Villanueva, acabanlle de facer ficha co primeiro equipo, xa que o Málaga executou a opción de compra sobre o equipo que o posúe. El este ano estivo xogando no Atlético Malagueño, no filial do Málaga, e finalmente o Málaga fixo oficial a súa opción de compra. Ves, ahora, por exemplo, eu me gustaría que a selección pois fose máis atrevida, non? Que fose un poquinho máis agresiva, que fose a buscar o equipo arriba, non? Porque non ten demasiados argumentos, o deixa tocar demasiado. Entón iso fai que, bueno, pois a selección venezolana se encontra un poquinho máis cómoda. Aí teñen a Jefrén Suárez, vai a entrar Jefrén na área. Jefrén, o pase de Jefrén, demasiado tarde, estaba en posición antirregulamentaria Villanueva. Vai a sacar Galicia con Johnny Castro. Johnny Castro non puido conectar de primeiras con Lucas Pérez, a ver agora sí con Iago Aspas. Este para Pedro Mosquera con Denis Suárez. Denis Suárez xa está agardando a incorporación pola banda esquerda de Angeliño. Denis xoga por dentro, Denis con Fran Rico. Fran Rico para Lucas Pérez. Lucas Pérez que vai a encarar, Lucas Pérez que pode marchar no un para un. Lucas que vai a meter o centro, Lucas que forza o córner. O que sí é verdade é que a selección venezolana ten estudiado que podían atoparse ca selección galega, porque casi sempre atrás se quedan 6 cando eles atacan, ou cando salen a contra sempre quedan moita xente por detrás para que os balances defensivos sempre sean superiores que os rivais. Por eso coñecen a Lucas, coñecen a Iago, que son xente que con espazos son peligrosísimos. A min chocoume na preparación do partido, nas entrevistas previas que falaban do scouting que lle fixeran a selección galega. O centro non chegou Alex Bergantiños, fai no Fran Rico. Evidentemente un scouting individualizado. Jota Peleteiro, Jota, amaga co centro Jota, xoga atrás Jota, Pedro Mosquera, o balón de Pedro Mosquera e é complicado que poida controlar Angeliño, conseguiu tocar de cabeza. Este Lucas Pérez, vai a xogar Lucas Pérez, veremos con quen. Lucas Pérez, Jota Peleteiro, ahora Pedro Mosquera, a chegada de Denis Suárez, o centro. Faltou un remate porque a acción era perfecta. A acción era perfecta para facelo 1-0. Pedro Mosquera, insiste Galicia con outra Reón, o control de Angeliño, vai a entrar na área Ángel, cae diante de Jefrén, toca Jefrén, rouba Iago Aspas, a ver Iago de Costas, a fantasía de Iago, non puido marchar Iago Aspas, Angeliño, amaga Angeliño, ten que xogar atrás, Fran Rico para Lucas Pérez de novo con Fran Rico, era un pase moi complicado e as costas da defensa de Venezuela, que acaba sacando como boamente pode a pelota. Insiste Galicia, Fran Rico, a ver se atreve a pegar Fran Rico, vai no facer Jota Peleteiro, saca Farille, Iago, gol de Iago, marcou Galicia, marcou Iago Aspas, Galicia 1, Venezuela 0. Bueno, foron 2-3 minutos de ataque continuado. Os mellores momentos de Galicia, non? Elaborando, chegando, creando ocasións de gol e, bueno, pois combinando con esta xogada que finalizou en gol. Sí, eu coincido, a progresión que tiveron estas dúas xogadas manifestándose na fase final con casi tantos xogadores como a selección venezolana, que non é fácil porque repito que ten moitos xogadores atrás e son capaces de crear dúas ocasións continuadas e logo a calidade se impón cando están aí nos minutos finales. Aí está o lanzamento de Jota Peleteiro, que entraba pegadiño Pau, o rexeite en curto na portería de Fariñez e como sempre coa cana preparada, xa o dicía Luis Timiraos, 18 goles esta temporada, o xenio de Moaña marcou Iago Aspas. Usa, isto sí que é noticia. Iago Aspas levantando Riazor. É que aquí esta é a selección galega. Esta é a selección que nos une, que une a todo o fútbol galego. Aquí non hai Celta, non hai Deportivo. Sí, o mesmo pasaría con Lucas no estadio de Balaídos, seguramente.
eu creo que son xogadores, se un estivese no outro equipo, son xogadores que engancharían a afección, porque enganchan a calquera afección. Sí, incluso, bueno, pues nos gustaría velos os dous xuntos en un equipo, non? Que non darían os equipos por non ter estes dous xogadores, non? Aquí se veu, Iago Aspas, pois prácticamente, bueno, non estaba facendo un gran partido, non estaba sendo protagonista, e mira, aparece cando hai que aparecer, non? Ollo Lucas Pérez, atención a Galicia que está enchufada. Jota Peleteiro, el foi o que probou o lanzamento dende a frontal no gol de Iago. Magua que esbarase Jota. Aí tenta sair Venezuela que xa está por detrás no marcador. Esa falta un pouco forte demais. Sí, pedían falta e foi falta. O que lle está faltando a Venezuela é, si fai un plantexamento deste tipo, ten que asustar máis a portería da selección galega, porque senón se morren todos os ataques, as contraataques, que é o que máis está facendo, se morren antes de casi de chegar ao mediocampo. Bueno, falaba Xosé Ramón de algo moi interesante, que ver, por exemplo, a Lucas e a Iago neste equipo, e dicía Michel na rolda de prensa previa quen me dera ter este equipo en Liga de Fútbol Profesional. Onde creedes que estaría este equipo, este elenco de xogadores? Pois mire, eu me atrevo a dicir que se están aquí os que faltan, eu penso que podemos competir non ao mellor que as mellores seleccións do mundo, pero sí con o mellor un nivel máis abaixo, non? En da Liga Española penso que sería un equipo moi competitivo, aí pensando mellor incluso pola Champions, non? Porque eu creo que estarían aí, sí. Pédelo como un Villarreal, un alternativo aos tres grandes. Sí, este equipo ten moitos argumentos, dende atrás hasta arriba, non? Por lo tanto, ahora me está gustando a selección, non? Ahora parece que incluso pouco gol, empezan a estar un poquinho máis cómodos, máis tranquilos, se relaxaron un poquinho máis, están máis confiados. Este treito final da primeira metade, unha vez remate a primeira metade, quedarán co telexornal, edición máis reducida do telexornal por mor deste partido que está a enfrontar a selección galega e a selección de Venezuela. 7 anos e medio despois temos selección galega e a selección galega está a gañar por 1-0 con tanto de Iago Aspas. Aí tiñamos a Iago xogando con Lucas, con Denis. Cando entran en xogo, bueno, eu creo que cando entran en xogo calquera dos de arriba de Galicia, tremen os defensas de Venezuela. Agora é Rómulo que buscaba ese balón en longo, está atentísimo Sergio Álvarez para rexeitar de cabeza. Si decía Xosé Ramón de que podían competir incluso pola Champions, pola UEFA de este equipo, solo faltaría que tiveran partidos entre eles, porque sí que se bota de menos esa unión entre, por exemplo, Pedro Mosquera e Denis, ¿no? Que son dos xogadores que se conectan, pois imagínate a creación que teñen. Pero sabes que pasa? Estamos falando a final de temporada, é a primeira vez que xogan xuntos, entón, bueno, se añaden moitas dificultades para ver a unha gran selección. Me gustaría ver esta selección, pois, despois de 3 meses traballada, un equipo moito máis organizado, mellor organizado, e despois mellor físicamente, lógicamente. E o rol de Denis no Villarreal é un xogador de banda, que aínda que se mete para dentro sempre parte de banda esquerda para ir hacia dentro, de banda dereita tamén cambia de... Entonces, digamos que para volver outra vez a ese rol de medio centro que pode xogar aí pola súa calidade, necesita un traballo de compenetración. Oye, este contragolpe de Venezuela, este Josep Martínez tenta xogar con Cristian Santos, o envío de Cristian Santos, controlou Jefren Suárez, conseguiu curtar Ángeles Morís, aí teñen a Denis Suárez, que delicia ver a Denis Suárez revolvéndose, xoga con Fran Rico, un xogador nado no Pontevedra, un xogador de Portonovo. Aquí a meirán de parte deles, xurdiron de Celta Deportivo, pero hai moitas máis canteiras dentro de Galicia. Denis, o pase de Denis, a carreira de Lucas Pérez. A ver, Lucas se lle mete o corpo a Víctor García, non conseguiu marchar Denis, perdón, era Lucas. Saca Venezuela, Arles Flores, Víctor García, Jefren Suárez, de novo Flores, toca Flores para a banda esquerda, onde recibe Villanueva. Vai a sair Villanueva. Supoñemos que Venezuela tamén estará doída por ir agora mesmo en desvantaxe no marcador. Rómulo Otero, Josep Martínez, revolvese Josep Martínez, tamén para ele un bo escaparato, un xogador que está a ser importante no fútbol italiano. Saiu Fran Rico con Denis Suárez, Lucas Pérez, non puido chegar Iago Aspas ese pase de Lucas Pérez. Sí, para algún máis que outros, pero sí que é verdad que están competindo aquí sabendo que está a Liga Española, para os xogadores venezolanos é un bom escaparate, ¿no? Si, este ano José Martínez tivo menos protagonismo no Torino, o ano pasado acabou con 7 goles en 40 partidos, este ano únicamente xogou 16 e marcou un gol. Aí temos de novo a Josep Martínez,
Xogou con Carlos Suárez. Como decíamos que era canto lle costa a Venezuela, verdad? Chegar a porta Sí, a área moito. contraria, non? É dicir, Eu moi máis creo- ou menos o balón, Sí. bastante pola pasividade, un pouquiño pola selección Sí. galega, pero despois non ten demasiados recursos, Porque non? a hora de chegar na fase de finalización progresa moi pouquiño, se incorpora moi poucos xogadores, entonces as posibilidades de igualar e de crear ocasións de gol son escasas, non? Aí estaba recuperando Galicia, non puido facelo Mosquera. Tenta apretar un pouco Venezuela, facer o que non fixo en toda esta primeira metade, que é meterlle o medo no corpo. Algúnha acción combinativa a Sergio Álvarez. Josep Martínez xogou con Cristian Santos, este atrás para Carlos Suárez. De primeiras tocaba con Rómulo Otero, apertura para a banda dereita. Víctor García tentando buscar un oco, xoga atrás Víctor García con Villanueva, non acaba de aparecer ocos agora na defensa de Galicia. A ver ese balón que recupera Iago Aspas, se pode montar Galicia unha contra. Fran Rico de primeiras atrás con Hugo Mayo. Bueno, parece que sí, subiu un pouquiño a liña de presión Venezuela, sobre todo despois de encaixar o gol de Iago Aspas. Ángel Mosquera, outra vez Ángel, Denis con Fran Rico, agora xoga cómodo Fran Rico. Ponlle a pelota no pé a Iago Aspas, que recuperou a súa posición na banda dereita. Iago para Fran Rico. Outra vez Iago por dentro con Lucas Pérez, J. Peleteiro, por aí vai aparecer Iago Aspas, o pase por arriba, picadiño de J. Peleteiro para Iago Aspas, chapou Fariñez. Aquí se hai entendemento entre J e Iago. Agora outra vez o xogo entrou en outra dinámica, non? Perden con moita facilidade o balón, non hai continuidade do xogo, nin por un equipo nin por outro, entón, bueno, o xogo se rompe continuamente, eso fai que, bueno, que o balón este totalmente sempre dividido, non? Sí, Gustavo, aproveitando a xentileza de Michel Salgado para que nos faga unha pequena valoración, porque vamos que ter que despedir inmediatamente. Que valoración faz destes primeiros 45 minutos, Michel? Sabíamos que ia a ser un partido difícil, a verdade é que eles están cunha intensidade bastante alta, o ritmo de xogo a verdade é que é bo. Por agora moi contentos coa nosa selección, contento cos xogadores, están pasando ben o balón, están mantendo, a verdade é que gañando merecido. Moitas gracias a Michel Salgado, rematou a primeira metade. Remate do primeiro tempo, manda o gol de Iago Aspas. De momento, selección galega 1, o tanto de Iaguito, Venezuela 0. Bueno, vai principiar a segunda metade e temos os tres trocos na selección galega. Quedan fora Sergio Álvarez na portería, 45 minutos para Diego Mariño, queda fora Fran Rico, entra Xoán Domínguez e queda fora J. Peleteiro, entra Joselu. Eu preguntábache, Mosqui, seguro que queres ver os tres, pero algún que queiras ver máis destes tres xogadores que acaban de entrar? Bueno, pois os tres, non? Quizás Juan Domínguez, que non xogou tanto no Deportivo como podería ser, pois estará un pouco mellor, un poquinho menos en forma, non? Pero lle vai a vir ben este partido. En canto a Joselu, pois fai cambiar un pouco o dibuixo que tiña, non en número, pero sí en situación, porque Lucas e Aspas van a ir ás bandas, quizás vamos a ver máis xogo por fora, e un Joselu pois máis rematador, non? Máis no sitio, non? A gran pregunta, Timi, é que é de Joselu, porque este cada ano nun equipo. Este ano no Stoke. Sí, este ano marcou 4 goles no Stoke, a verdade é que tivo que competir con xogadores como a Bojan ou como Arnautovic. O certo é que o Stoke realizou unha boa temporada, acabou na 9ª posición. Ollo a Iago Aspas, Iago xogaba atrás, acabou sacando Venezuela, dicías, Timi. Sí, o que se pode decir de Joselu é que é dos poucos que marcou goles na primeira española, na primeira alemana e na primeira inglesa. Pois, bueno, non sei se Só decir... lle queda a Liga Italiana, sí, non é moi habitual, pero un inquieto, ademais en Alemanha, xogando cada temporada nun equipo, porque estivo en Frankfurt, estivo no Hoffenheim, realmente ten moito mérito o que está a facer Joselu. Aí o temos precisamente presionando ese inicio do xogo venezolano, os problemas que tiña o porteiro Fariñez para xogar con Chancellor. A recuperación de Galicia con Denis Suárez. Temos a Denis xogando con Xoán Domínguez. Dicíamos que este ano non gozou de demasiados minutos no Deportivo, tan só participou en 5 partidos. Este Alex Bergantiños.
A pelota na banda esquerda con Angeliño, Lucas Pérez perseguido por 3 xogadores da selección venezolana. Quería tocar para Angeliño, ese balón que non puido controlar o xogador de Coristanco. En Venezuela non aprecio ningún troco. Creo que se mantéñense os mesmos 11 que principiaron o partido. Toca de novo Angeliño para Lucas. Pisou Lucas, non puido marchar. Non sei se se pode considerar canteira, pero eu creo que sí. Hai moitos xogadores aquí que están xogando agora ca selección galega e que están triunfando fora, a veces marchando dende pequenos ou, bueno, non tendo posibilidades de sacar unha daza avanzada e van afora e triunfan, non? Por lo tanto, bueno, me parece curioso, non? Caso de Lucas, Joselu, Jota, Angeliño, Denis, xente que marchou desde abaixo e, bueno, que triunfa fora, non? Eu creo que perfectamente os podemos considerar canteira. Sí, perfectamente, está claro. É dicir, si van por grandes, tendo 15, 16, 17 anos, está claro que existe canteira. E de feito, cando marchan fora e despois volven, dan como unha madurez que conseguiron fora, que cos seus equipos, o caso de Lucas e o caso de Iago, marcharon e viron e son outros xogadores como máis maduros, non? Aí temos precisamente a Iago Aspas. Iago que vai encarar a Villanueva, o que lle fai a Villanueva, o centro de Iago, o remate de Joselu. Xa se perfilaba para facer esa cabezada, acabou a pelota nas mans de Fariñez. Si, levamos 4 minutos e, bueno, sabimos 2 centros, non? Como decíamos que era o dibujo cambiou, bueno, sabemos un delantero centro, bueno, típico, non? Que vai a rematar, un home alto, entón, bueno, pois, con Lucas e Iago polas bandas, pois eu penso que aí xa ten moita máis fortaleza polas bandas o equipo e pode ter moita máis presencia, non? Moita máis chegada. Aí teñen a Denis, xogou para Joselu, Lucas de primeiras con Angeliño, por certo, que ten un irmán pequeno que acaba de fichar no Pilar Real, en idade cadete, ou seja que aquí a cuestión de xenética, cuestión de familia. Sí, estamos falando de canteira, porque se vai para lá é porque vale, non? O xogador, entonces, bueno... E destes xogadores a unha xogadora, Alfonso, que tamén tivo que emigrar para triunfar. Sí, eu creo que esta persoa que está aquí comigo non desentoaría absolutamente nada sobre o campo. Vero Boquete, selección galega mixta xa. Bueno, eso vai estar máis complicado, pero polo menos os estamos disfrutando do espectáculo. Que te está parecendo a selección? A verdade é que estábamos comentando que estamos disfrutando moito. Penso que ademais co longo do... Iago, Pau! O remate de Iago Pau! 2 minutos. Sí, que estamos disfrutando con esta xogada moito máis. Moito máis, xa na primeira parte estábamos vendo que pouco a pouco os xogadores estaban disfrutando máis, estabanse encontrando, combinacións, penso que a xente está disfrutando, eso é o máis importante. Imagínate que a calidade que hai en riba do campo, ahora mismo sobre o campo, e a que poda haber se estiveran todos os que nun principio podían estar convocados. Sí, Galiza pois demostra durante toda a tempada que ten xogadores de moitísimo nivel, os temos aquí uns poucos, somos afortunados tamén de poder ter este nivel. Bueno, Vero está xa de vacacións, de volta de Múnich, supoño que aproveitando estes días para empezar a desconectar, non? Un pouquiño, as miñas vacacións son sempre entre comillas, pero estarei aquí uns días, despois vou ca UEFA a Milán, as finais da Champions, traballando un pouquiño tamén no meu campus, pero disfrutando da terra. Haberá campus, Vero Boquete, tamén este verán. Haberá, sí, este verán iremos a Porto do Son, estaremos ali unha semana disfrutando tamén cos rapaces. Bueno, ahora que estás preto do presidente da Federación, convencio para que haxa tamén un partido da selección femenina, non? Sí, eu penso que hoxe terá que salir na conversa algo así, a veremos se pode ser na próxima edición. O gallá, grazas, Vero. O gallá. Oye, ese lanzamento pode marcar Venezuela. Pique se estivo de facer o gol do empate, non, porque era unha xogada que estaba invalidada por fora de xogo. Vero Boquete, a nosa gran embaixadora do fútbol femenino. Bueno, non só galega, senón española, porque embaixadora da UEFA. Vais a producir o primeiro troco en Venezuela, vai entrar Cufati. Outro xogador, bueno, creativo, de corte creativo no centro do campo de Venezuela. A ver cal é o troco que fai Venezuela. Que fará o seu debut coa selección venezolana. Este rapado Deportivo Cuenca. Pero é un deses xogadores que está aí na raya de estar entre os 23 elixidos ou de quedar fora. Agora mesmo ten 30 xogadores. A selección venezolana, 7 terán que quedar descartados
de cara a esa Copa América do Centenario que vai principiar en nada, en 15 días. Non sei se escutaba polo son ambiente as indicacións que estaba a dar Michel Salgado, Mariño, que busca a Joselu. Iso cambiou a maneira de xogar, é o que vos dicíades. Sí, cambiou, e ademais, aínda que Iago e Lucas xogan nas bandas, teñen tendencia a meterse hacia dentro, o que vai facer que os laterales tamén se podan incorporar máis que na primeira parte, e o que vai facer que Venezuela lle poda atacar polas bandas a Galicia con un 2 contra 1, non como pasou na xogada anterior. Aí teñen a Denis Suárez toca atrás con Johnny de novo para Denis Suárez, Joan Domínguez, Lucas Pérez, a ver se proba Lucas Pérez, prefire xogar na frontal con Iago Aspas, que bonita triangulación, Joselu, o balón atrás de Joselu, Iago Aspas, Lucas Pérez, foiselle o controla Lucas Pérez, oportunidade nova para a selección galega. Lucas, sí. Iago Lucas. Ahora sí que nos está gustando a selección, non? E sobre todo por esta banda, que é por onde está chegando o peligro, non? Sobre todo por Iago Aspas e cando conecta tamén con Lucas, non? Dous xogadores absolutamente diferenciais dentro do fútbol español. Iago Aspas e Lucas Pérez. Veremos para quen favorece ese balón de banda. O último en tocar foi Angeliño. Pero outra vez máis ameazou Galicia con marcar o segundo. E Timi, dobre troco na selección venezolana. Sí, dobre troco no equipo venezolano, confirmase esa entrada de Cufati e a de Figuera, un medio centro. Marcha... No, pensé que se marchaba Rómulo Otero porque viña a recibir indicacións. Sí, marchan polo... Digamos, marcharon polo outro lado e xa nin viñeron a... xa nin viñeron a dar llamán aos seus compañeiros. Bueno, pois Figuera é un xogador teóricamente titular dentro do combinado venezolano. E Cufati, como dicía Luis Timiraos, un media punta que xoga o seu primeiro partido con esta selección. Flores foi outro sustituído. Aí está movendo Venezuela. A ver se Figuera lle dá outro aire o equipo venezolano no centro do campo. Un pouco máis de posesión, un pouco máis de presenza. Si, foi un xogador que se mancou no último encontro de clasificación fronte a Chile. En o seu lugar entrara Seijas. Unha circunstancia curiosa porque pouco despois Seijas incluso foi sustituído por Blanco. Está a xogar Denis Suárez, perde Denis Suárez, tenta montar a contra Venezuela. Josef Martínez pedía falta, dá lei de vantaxe Iglesias Villanueva. Está a xogar Venezuela pola banda esquerda. A selección venezolana encamiñándose cara a esa Copa América do Centenario. Esa Copa América extraña que se vai a xogar nos Estados Unidos. Tocou Víctor García con Rómulo Otero. Rómulo Otero tentaba combinar con Jefrén Suárez, pero outra vez a recuperación da selección galega e a falta cometida por Jefrén Suárez. Claro, Venezuela, hai que recoñecer, faltanlle xogadores importantes. Salomón Rondón, falta de Alberto Peñaranda, falta Juan Peañor. Sí, xogadores que marcan a diferencia, sobre todo arriba. Un descubrimento Peñaranda este ano no Granada. Bueno, ahora o cambio que fixo foi tratar de... Saben que ahora van a ter un pouco máis de espacios. Este xogador número 5 que entrou, Figuera, é un xogador de moi bo último pase. A ver se podía chegar Mariño, aí arriscou Mariño. Se van a producir este tipo de situacións, non? Arriscou Mariño, chegou antes Josef Martínez, que non precisou arriba. Tenta sair Diego Mariño, ven a recibir Pedro Mosquera. E fíxate xa como Figuera está en riba de Pedro Mosquera. Como non quere que a selección galega saia cómoda. Busa, estamos cun dos protagonistas da primeira metade, co porteiro Sergio, para saber como viu desde a súa posición, como viches a primeira parte. A verdade é que moi ben, non? Creo que realizamos un xogo pois moi bo, creo que, bueno, ao principio igual con as poucas dúbidas, pero conforme foi pasando a primeira parte, pois creo que o equipo botou mostras da súa calidade, non? Do seu bo xogo, non? Creo que tivemos o control, o dominio do partido, máis ocasións, coa calidade que temos arriba, e creo que somos dominadores por na primeira parte, estuvemos dominando o partido. Un equipo ademais de unhas enormes posibilidades pola xuventude que tedes, porque incluso faltan xogadores importantes. Sí, creo que
somos un equipo de moita calidade, ao que nos gusta ter o balón, que nos gusta xogar co balón, e demostramos na primeira parte, non? Creo que bueno, é un dos nosos fortes, non? Ter o balón, xogar, e bueno, creo que hai que seguir así e disfrutar desta selección tan xoven e como diste tan variable, non? Porque calquera pode xogar en calquera posición desde arriba e non se nota. E como te sentiche na túa estrea coa selección galega? Pois feliz, orgulloso, un soño cumplido de poder xogar ca selección da miña terra, de Galicia, e bueno, oxalá se xa moitas máis e que isto se siga facendo pois sempre que se poida, que para min é un orgullo e que a xente siga disfrutando desta selección, non? Moitas gracias a Sergio, para que siga disfrutando do partido no banquiño. Agora con este córner forzado a favor de Galicia, córner que vai a sacar Lucas Pérez, viña a recibir Denis Suárez, vai a pegar arriba Lucas, o envío de Lucas, non conseguiu prolongar Pedro Mosquera, Iglesias Villanueva que outra vez bola o Curruncho, de novo para que saque Lucas Pérez. Van pasando os minutos nesta segunda parte, camiño do 15 da segunda metade, con ese resultado de 1-0, tanto marcado por Iago Aspas, o centro de Lucas, a piques de converterse en gol olímpico, a pelota que se foi pechando e acabou salvando Fariñez. Fixadevos como se foi envelenando, bueno, iso entraba. De novo Lucas Pérez, o saque de Lucas, a pelota rexeitada, gaño rexeite Hugo Mallo, insiste en xogar con Lucas Pérez, toca para Pedro Mosquera, Joselu, o control de Joselu, aí teñen a Joselu tirándose o chan, consegue recuperar, xoga para Denis Suárez. Pero todo xogo por esta banda, sempre, Sí. sempre por a banda dereita, non? A verdad que, bueno, marcan as diferencias os xogadores que estamos falando, por lo Sí. tanto, o equipo tamén ten que ter outros recursos, tiñamos que utilizar un poquinho máis a outra banda. Correcto. Sí, imos aproveitar que o balón está en posición defensiva para falar brevemente con Jota. Jota, menudo ano, non comezaba do mellor xeito coa tua lesión e acabas debutando coa selección galega. Sí, a verdade é que o partido está moi bonito, o equipo está disfrutando moito e iso é importante, ao final que a afición poda disfrutar tamén do xogo. Eu creo que temos un equipo de grandísimos xogadores, un equipo de moitísima calidade, estamos facendo disfrutar a afección e nós estamos disfrutando. Bueno, totalmente esquecida esa lesión, fixóseche curta a temporada. Sí, a verdade é que cando tes unha lesión de longa duración sempre empeza a temporada pois diferente, e máis ao final tamén tes outras pequenas lesións polo ano é máis complicado, pero bueno, ao final acabar ben a temporada e empezar o ano seguinte máis forte que nunca. E que vai ser de ti o ano que ven? Segues no Eibar, volves ao Brentford? No, eu teño aínda un ano máis de cesión no Eibar, e mentras o Brentford non efectúe non quera venderme a outro clube, pois seguirei no Eibar. Moita sorte a Jota, que como dicíamos tivo unha grave lesión a principio da temporada xogando co Brentford. Ollo Lucas, Xoan Domínguez, Xoan na frontal, de novo Lucas que se revolve, Lucas que non conseguiu armar a perna, pero este Lucas Pérez é un auténtico diaño, está a causar moitos problemas á selección de Venezuela. Agora a carreira de Josep Martínez, conseguiu curtar Hugo Mallo e volta a iniciar a selección galega. Que ven agora a selección galega, non? Atacando ben, metendo o rival atrás, lástima que, bueno, que Angeliño pois este demasiado solo lá na banda izquierda, non? Todo. A ver, a Joselu, o pase de Joselu, Iago de primeiras, rematou fora Iago. Perdón, Xosé Ramón. Non, decía que todo o xogo vai pola banda dereita, non? Pola banda izquierda Angeliño penso que está demasiado solo, non? Baixan ben todos aquí, Lucas, Iago Aspas, Joselu, todos están entrando por aquí. Bueno, igual coincide que é a zona máis frouxa tamén da defensa de Venezuela. Porque os xogadores teñen a tendencia esa de atoparse. Agora Lucas e Iago están moi separados e queren estar xuntos, non? Pero sí que é certo de que Galicia está tendo un pouco máis de dificultades pola banda izquierda, e ao ser tan previsibles por este lado o pagan porque lle recupera máis rápido o balón Venezuela e lle pode crear contras perigosas, non? A ver agora pola esquerda, aparición de Angeliño, vaise para arriba Ángeles Morís, xoga con Lucas para Iago para Angeliño, de primeiras Angeliño quería devolver para Iago, protexe Iago e xa está buscando un centro, o pase con calcaño, e que asubiu o árbitro, pois algunha infracción de Iago no control. Si aproveitamos, Gus, esta falta
para falar co home que nos quedaba, con Fran Rico, outro dos homes sustituídos no descanso. Fran, menudo final de temporada a mellor guinda posible, salvación do Granada e agora mesmo debut coa selección. Pois sí, encantado de estar aquí porque é un placer xogar con estes xogadores, paseino moi ben na primeira parte, xogamos un bo fútbol, estes eventos son moi importantes para todos nós e oxalá se poda repetir moitas veces. Teño unha dúbida e témola tamén teñen os nosos comentaristas. Este equipo, tendo en conta que este ano a Eurocopa disputan 24 equipos e se clasificaron seleccións como Albania ou Islandia, ti ves a este equipo con posibilidade de clasificarse, por exemplo, para unha Eurocopa? Sí, totalmente. Habría que verlo, pero penso que hai xogadores moi importantes ahora mismo da Liga Española aquí e de fora que rinden un nivel altísimo, que están entre os mellores. Eu penso que temos unha selección para facer moitas cousas importantes, non? Así que, bueno, solo espero que se repitan máis veces estas convocatorias porque pasámoslo realmente ben e disfrutamos moito xogando xuntos. Bueno, con que camiseta vamos ver a Fran Rico a vindeira temporada? Bueno, quedanme 4 anos máis de contrato en Granada, así que se non pasa nada raro, nada extraño, ali seguirei. Pode pasar algo raro? No, bueno, sabemos que no club están pasando cousas, que hai unha posible venta que se está falando e non sabemos o futuro dos xogadores, pero en principio, porque temos contrato aí, mentre non nos digan nada, seguiremos ali. Moitas grazas a Fran Rico, deixámoslo que siga disfrutando o encontro. Un dos grandes capitáns do Granada, iso sí en Granada, deixa o cargo Quique Pina como presidente e a ver o que acontece nas vindeiras datas. Atención a Lucas, pegou Lucas, dende unha posición moi afastada, chapou Fariñez. Unha das cousas que vai pasar é que Peñaranda acaba de ser vendido ao Watford. Non sabemos se o Watford o vai deixar outra temporada máis no Granada. O pasa que aquí entra a familia Pozo, claro, como eles cocen todo. Esa ruta, Watford, Udinese, Granada, sí, é bastante habitual. Bueno, vai entrar Pape Cheik, Pois tamén tiñamos ganas de ver a Pape Cheik, como dicía Xosé Ramón, un xogador que el ven seguindo dende que tiña, canto, Xosé Ramón, 14, 15 anos. Sí, 15 anos, a verdade que ten moitísimo talento, moita calidad, sabe manejar... Cal é a súa posición? Porque sempre temos esa dúbida. Eu penso que é medio centro, particularmente o que penso. Xogador que Berizzo incluso empregou como lateral dereito. É dicir, falábamos antes da polivalencia dos xogadores, e o caso de Pape un deses xogadores que pode valer para moitos postos. Tenta sair Venezuela con Rómulo Otero, pero que non lle dá ningunha posibilidade a selección galega de irse ao ataque a Venezuela. Ahora sí que está recuperando pronto o balón a selección, verdad? Está presionando ben, hai moitas axudas, recuperan pronto o balón e agora o moven bastante ben, non? Alexando o balón sempre do rival. E Pape Cheik que vai entrar por Johnny. Un pouquiño. Vai ser Johnny o xogador substituído. A ver agora Angeliño por esa banda esquerda. Non puido marchar Angeliño, non conseguiu conectar no pase con Denis. Pedro Mosquera, sempre atento na recuperación, sempre cometendo esa primeira falta. Sí, creo que Angeliño que o está pasando un pouquiño mal. Primeiro porque, bueno, son 18 anos, estamos falando dun xogador que é último ano de juvenil e despois non acompaña os compañeros, verdad? Demasiado pola banda. Bueno, e outro aplauso que merece Johnny. Despois dunha fantástica temporada, 36 partidos xogados en primeira división e que vai a culminar con esa, aínda que sexa só estar unha semana coa selección española, Mosqui, pero... Vale moito a pena, por eso hoxe é un día grande, despois de tanto tempo sin xuntar a selección, era hora de xuntar esta calidade que estamos vendo no campo, ¿no? A ver que nos di Johnny. Estamos con Johnny porque se veía como si se lle fixara curto o partido, por ti seguías. Sí, la verdad que está siendo muy bonito todo esto, lo hablábamos, ¿no? Todos teníamos ganas de jugar y así lo estamos demostrando, un gran apoyo de todo el estadio, alrededor de la afición y la verdad que gran juego que está haciendo el equipo y muy bonito, ¿no? Ojalá que se siga haciendo esto porque la verdad que es una gran fiesta el fútbol. Sí, ademais, ainda que é a primeira vez que xogades todos xuntos, semella como si os registros xa estiveralles pillados. Sí, yo creo que a pesar de que sea la primera vez, como dices tú, yo creo que al final a todos nos gusta jugar, a todos nos gusta tocar el balón y así lo estamos demostrando, ¿no? Al final, como todos jugamos, es mejor con el balón en los pies y hay una gran calidad dentro del campo y lo están demostrando todos, ¿no? Yo creo que desde los porteros hasta la delantera, Lucas, Yago, José Lu, la verdad que hay un gran equipo y la verdad que ojalá que estemos haciendo disfrutar a la afición porque se lo merece. Ademais, como guindó pastel, por última vez na temporada acabache xogando na túa posición.
Sí, bueno, eso es lo de menos, ¿no? Lo importante es jugar, disfrutar y hacer disfrutar a los que están aquí, como dije antes. Disfrutaste. Sí, la verdad que disfruté mucho, ¿no? Por eso quería seguir jugando un poco más. Gracias, deixámoslo que descanse. Un portento Johnny, un xogador extraordinario. Presidente da Federación Galega de Fútbol, Rafael Ouzán, moi boas noites. Moi boas noites. Bueno, xornada polo momento redonda, non? Está gañando a selección, por fin xa é unha realidade, a Irmandiña de novo, encima pois con este fútbol. Sí, a verdade, eu creo que o que máis está sorprendendo quizá debe ser o fútbol que está ofrecendo a selección de Galicia, non? E creo que o están pasando fenomenalmente ben. Creo que se lle preguntamos a todos os que están no campo, pois a sensación que se levan é o éxito deportivo, decir que Galicia ten unha selección extraordinariamente competitiva e que estou convencido además que vai ganar este partido. Temos datos de afluencia, presidente? Sí, pasamos un pouquiño das 18.000 personas, que creo que en un estadio en un día laborable como hoxe, eu creo que está realmente moi ben e polo tanto agradecerlle a todo o público que ven desde toda Galicia pois que se acercara a este maravilloso estadio de Riazor para volver a ver de novo a selección de todos os galegos, que neste caso é a selección de Galicia. Bueno, quedannos aínda 20 e tantos minutos para seguir disfrutando, pero bueno, supoño que isto non acaba aquí. O ano que ven vai volver a selección, non? Ten que volver, esta é a primeira etapa e polo tanto detrás desta teñen que vir moitas máis, pero sí é certo que hai que agradecerlle de maneira moi especial aos patrocinadores que fan posible que esta selección este hoxe aquí en Riazor con esta calidade, demostrando ademais que temos un magnífico fútbol en Galicia e somos unha verdadeira potencia, non? E volverá no mes de maio ou cree que ainda se pode habilitar algunha data no Nadal para ver a selección galega? Bueno, a mí me gusta cando maio é o mes das flores e sobre todo no verano, que se acerca tamén o verano, non? É moito máis agradable que en inverno, que se ten feito en Navidades, polo tanto creo que esta é unha moi boa fecha antes de que eles se vayan incluso de vacacións e creo que polo tanto acertamos incluso neso da fecha, aínda que foi todo bastante apresurado, pero finalmente está tendo un verdadeiro éxito e agradecerlle, como digo, a todos e tamén ao público que nos está vendo desde a propia televisión de Galicia, non só en Galicia, sino a nivel internacional tamén, porque así nos están comunicando a través de diversos medios de comunicación, non? Gracias, presidente. Moitas gracias. Bueno, que si vemos con fame de marcar é a Lucas, Lucas está que quere o seu gol. Sempre competitivo. Sí. Sí que ahora necesitamos un goliño máis, non? Para ver se somos capaces de disfrutar máis e de ver un fútbol máis brillante, non? Que é o que estamos vendo ahora. Ahora queremos ter demasiado control, mover demasiado o balón, pero nos gustaría ver un poquinho máis de profundidade, un fútbol máis brillante, non? Sí. Bueno, cando o balón chega a Iago Aspas e chega a Lucas, a profundidade xa está garantida porque queren ver a portería sempre, Sí. ¿no? Destacamos a xente de arriba, pero hai que facer mención a xente de atrás, porque ahora mesmo anteriormente estivemos atacando como estamos facendo ahora, e tanto Juan Domínguez como Alex como Mosquera teñen un rigor táctico sin balón cando se perde de tapar a xogadores que quedan por detrás da pelota, e por eso están cortando contras do equipo contrario que casi non se está acercando á área de A mí me dá un pouquiño de pena ver a Angeliño lá el solo, non? Sí, ese quizás é ese quizás é o que hoxe está pagando un pouco o plato porque bueno, se conectan aquí Iago e e Lucas e deixan aquel un pouco desprotegido, ¿no? Bueno, a ver se ten a súa oportunidade de aparecer unha boa acción na segunda metade de Angeliños Morís. Figuera que Creo que Michel e Fran creo que se van a dar conta do detalle. Se dicía que Figuera que lle quitou a bota a Denis e viu o cartón amarelo. Primeiro cartón amarelo do partido, por certo. Momento no que vemos la onda no estadio de Riazor. Estadio de Riazor, como decía o presidente da Federación Galega, Rafael Ouzán, que presenta de un magnífico aspecto. Por riba desas 18.000 persoas, en torno aos 20.000, prácticamente un 60-65% do foro de Riazor. Jogando Venezuela entre liñas. Venezuela que non quere marchar de aquí cunha derrota neste primeiro partido de preparación para a Copa América. Aí o balón perdido por Rómulo Otero, recuperado por Pape Chey, Denis Suárez, Iago Aspas. Bueno, aí buscaron a Iago Aspas, a falta clarísima de Yangel Herrera. Incluso se cabrea Iago Aspas porque foron descaradamente a buscalo. Vai entrar Ponce. Ollo este dianteiro porque utilizou no sudamericano sub-17 de 2013 Rafael Dudamel. Quedou subcampeón Venezuela por detrás de Argentina, empatado a puntos, e marcou 7 dos 8 goles da selección venezolana. De feito é un xogador time que está na Sampdoria.
no fútbol italiano. Primavera. Denis Suárez, a ver se proba Denis. Denis, o centro de Denis. Non chegou para rematar Joselu. Tiñas dúas opcións, Denis, de meter o pase ou de poñer o centro. Bueno, e o que nos gusta é ver a bancada disfrutando. Seguro que todo o mundo vendo o partido pola televisión, disfrutando tamén, orgullosos destes xogadores. E vai entrar Diego Allende tamén. Toca cara atrás, Iago Aspas, Denis con Lucas. Non chegou Lucas Pérez. Anticipou Fariñez. Bueno, pois outro rapaz que está ainda en idade juvenil, como é o santiagués Diego Allende. A ver cal é o xogador que marcha. En teoría Mosqui, ben Alex, ben Hugo. Eu creo que vai a ser Hugo Mallo. Dos dous terá que deixar o seu sitio no terreo de xogo. Xoga Alex Bergantiños precisamente con Hugo Mallo. Diego Mariño vivindo moi confortablemente o partido, o igual que Sergio. Bueno, Sergio tivo unha parada de moito mérito na primeira metade, pero é que Venezuela non lle está a chegar. Pois vai ser Denis, Iso vai facer que Alex suba un pouco a súa posición. Escoiten eses berros de Galicia. Xogando Figuera. Move por dentro Herrera. Tocou Herrera para Cufati. Aí é onde ten facilidade o Venezuela, chegando a ser está demasiado solo. Agora sacou a selección galega, a ver se argalla un contragolpe Joselu, non puido marchar Joselu, a presión de Yangel Herrera. Insiste a selección venezolana que non quere marcharse de Baleiro de Riazor. Esta concentración na que estivo en Sanxenxo adestrando en Portonovo en Ribadumia. Pape Chey, que esa saída de Pape Chey con Iago Aspas. Iago Aspas a carreira, co apoio de Lucas Pérez. Van a buscar Iago. Lucas fora de xogo. Fora de xogo de Lucas Pérez cando xa tiñamos o segundo gol na rede. Estábanse buscando Iago e Lucas. A ansiedade de Lucas por marcar daba sensación, Ai, o fora de xogo moi xustiño, Bueno, fora de xogo, posición antirregulamentaria segundo asistente de Lucas Pérez. Ollo porque vai adiantar a súa posición Pape. E atención a esta ovación. Marcharon os dous xogadores que van a estar coa selección española nesa primeira semana. Ovación para Johnny Perotimi. Vai a ovación para Denis Suárez. E vamos a ver cales son as súas impresións, Denis, desta ovación que se está a tributar ao público. Es muy emocionante jugar por Galicia, por mi comunidad autónoma, representando a mi pueblo, Salceda, Vigo, a toda Galicia. Y bueno, la ovación pues es un premio al partido hecho. ¿Desde Galicia para hoy? Sí, por supuesto. Yo siempre que vengo a Galicia siempre la considero mi tierra. Es donde vengo cuando tengo tiempo libre y bueno, siempre estoy agradecido. Bueno, este troco ten algo que ver coa túa convocatoria coa selección española e coa entrada que che acaba de facer Figuera que che quitou ata a bota. Sí, por supuesto. A ver, en la primera parte ya estaban, es verdad que estaba entrando fuerte y por precaución el míster ya me dijo que el lunes tengo que ir con la selección española y bueno, mejor descansar y prepararse para el lunes. Apuntaste a outra? Por supuesto. E o ano que ven, Barcelona, Villarreal, ¿dónde vas a estar? Cuando acabe la temporada decidiremos. Ollo Lucas, o pase atrás de Lucas. Non chegou Joselu. Outra oportunidade para a selección de Galicia, que está emborcada sobre a área de Venezuela. A ver se pode tirar proveito. Esta é a repetición da última oportunidade. Outra vez con esa presenza de Lucas Pérez, que é o encargado de sacar o córner. Tentaba prolongar Pedro Mosquera. Vai a sair Venezuela. Xa está tapando Xoán Domínguez. E esa bola que vai a favorecer a Alex Bergantiños. Toca para Hugo Mallo e xoga atrás con Diego Mariño. Inicia Diego Mariño con Alex Bergantiños. Bueno, Diego Allende que representa o futuro. Diego Allende, Pape Chey. Sí, un xogador que está acostumado a xogar aí de central. Desplazou a Hugo para a banda, que tamén é su posto natural, non? Un xogador, como dices ti, Gustavo, de futuro, que xa debutou este ano en primeira división. E bueno, temos esa canteira e temos estos xogadores aquí gracias a que se confía en xogadores de base, non? Oye, recuperación de Figuera. Saca un contragolpe Cufati con Rómulo Otero. A ver se pode chegar Angeliño.
Aí anticipou Rómulo Otero, fíxate Pape, que pasou dende o lateral dereito agora cara ao medio centro. Quedou tirado no chan o xogador venezolano de Iglesias Villanueva, que non houbo nada. No caso de Pape me parece curioso, non? 18 anos e como pode pasar de lateral a medio centro, non? O talento que ten que ter ese xogador para en dos postos tan distintos. Incluso no Celta B xogou partidos por diante dos dous medios con chegada a gol. Bueno, ten unhas condiciones físicas tamén importantes. Eso di da calidad do xogador. Sí. Quedou tirado no chan Rómulo Otero e foi precisamente Pape o que se apercibiu desa circunstancia o que lle mandou os seus compañeiros para o partido. Non sei se vos lembrades o ano pasado no Europeo que se disputaba un pouco máis adiante nas datas polo mes de xuño ou xullo, cando a selección española que quedou campeona de Europa, cando os encontros se descontrolaban, o adestrador sacaba a Pape Cheik para que puxera orde. E que é un xogador cun físico realmente privilexiado. Ti dime que ten 18 anos, eu non o creo, porque é un xogador con estamos falando da calidad que ten, pero é sí. fuertísimo. É un xogador xa que está acostumbrado a xogar con xogadores de moitísimo nivel, e que está crecendo, internacional en todas, categorías, hasta Sud-19, por lo tanto penso que é un xogador chamado a ser importante dentro do Celta e dentro do panorama nacional estamos falando xa incluso me atrevo a decir de primeira división. Chamabanlle Olimpia Parabrisas polos seus movimentos, porque iba dun lado a outro. É que como se tivera acelerado o proceso de madurez para ser futbolista, porque é certo, estás vendo xogar e a verdad que dá unha sensación de futbolista de maior edad. Tenta recuperar Galicia con Diego Allende. Aí teñen Allende que non se achica diante dos xogadores internacionais venezolanos. Sacará de banda Hugo Mayo. Imos entrar nos últimos 10 minutos de partido. Recorden, remataremos este partido. Despois quedarán todos vostedes coa programación habitual, co programa dos venres, co luar e todas as reaccións que nos deixe este Galicia-Venezuela poderemoslas ver mañá no Telexornal Mediodía. E recorden, fútbol na nosa segunda canle, confirmouse hoxe Cádiz Racing de Ferrol, mañá ás 9 da noite. Ollo a xogada, piques estivo de rematar Joselu, insiste Angeliño, non puido chegar Angeliño. Vai a sair Venezuela, a ver se pode recuperar Lucas Pérez. Traballou Lucas Pérez en defensa, tamén o tentaba facer Iago Aspas. A saída de Venezuela con Villanueva, Josep Martínez, Herrera, toca Cufati, Martínez para a banda dereita, aí onde vai a chegar en total vantaxe Víctor García. Rómulo Otero que quere xogar con Figuera, de novo Rómulo Otero. Por fin un pouco de calma para Venezuela despois de estar defendendo durante moitos minutos nesta segunda metade. Xoga Villanueva, o pase de Villanueva, consegue curtar a Allende. Completa acción defensiva, veremos Diego Mariño. Insiste con Allende a saída para Joselu, que ben fai isto Joselu. Aguantar primeiro pase. O que pasa é que agora non estamos tendo balón e nos costa moitísimo recuperalo. Temos que calmarnos un pouquiño máis, non perder balón, movelo con máis fácil, con máis sencillez, para non pasar apuros e sobre todo, agora que xa está acabando o partido, pois máis motivo, non? Aquí estamos, José Ramón, minuto 80. Digamos que a selección galega pon aquí un punto de final na súa desta temporada e a selección venezolana todo o contrario, o que tenga un punto seguido, co cal os momentos de forma tamén deben ser distintos. Sí, eu creo que o partido a Venezuela lle ven moi ben, porque, vais a encontrar con rivales difíciles, pero hoxe enfrente tuvo un rival moi difícil e complicado, seguro que o agradece moito de cara a Copa América. E que as seleccións que vai ter agora por diante Venezuela, xa che digo eu que non van a ser, nese camiño de preparación non van a ser moito mellores que as da selección galega. Aí vai a ter partidos, creo que eran diante de Panamá, Costa Rica. Son dúas das grandes favoritas. Sí, a experiencia de hoxe, lle ven como anillo ao dedo, non? A Venezuela. Tomarán boa nota, o entrenador para el é importantísimo ver como están os xogadores, ven onde ten que mellorar, ven onde están os problemas para darlle solución, non? Si, dicía Gus que na Copa América vai ter a dous dos candidatos a lograr o título, Uruguai e México. Eles o que contan creo que tamén comparten grupo con Xamaica,
E ser un deses, na primeira xornada, onde poden lograr a victoria. Ser un deses terceiros que se meta en cuartos de final. E a partir de aí, pois, tentar facer a fazaña que conseguiron en 2011. Atención ao detalle de Pape. Pape, agua que non conseguira poñer o pase cara Angeliño. Pero ese caneo de Pape foi fantástico. Tocou coa cabeza Alex Bergantiños. Pape, agora sí, Ángeles Morís. E bota a pelota fora porque quedou mancado un xogador da selección venezolana. Aí víamos de novo ese detalle de Pape Cheik, o xogador do Celta. Bueno, e os problemas físicos que son para Víctor García, un dos venezolanos que leva actuados todos os minutos no partido. Víctor García, Rómulo Otero, fixo máis trocos Venezuela que a selección de Galicia. Camiño do minuto 83 de encontro. Segue a valer o gol marcado por Iago Aspas. Ainda que sexa o de menos, sempre rematar o partido con vitoria é un caramelo, un aliciente. Sí, moito mellor, sempre che queda moito mellor o corpo, non? Os xogadores é o que queren, facer un bo xogo, brillar, e se é cunha vitoria, pois moito mellor. Aí temos a Joselu, sempre nos lembramos daquel regreso en 2005, que fora nun ambiente, nunha atmósfera espectacular no campo de San Lázaro, aquel partido que rematara con vitoria por 3-2 contra Uruguai. Tivera outra vitoria neste mesmo recinto diante de Irán por 3-2 e agora gañándolle a Venezuela por 1-0. Dánselle ben a selección sudamericanas a Galicia. Olle o centro de Hugo, a pelota despexada por Chancellor. A ver, Hugo se pode aproveitar o rexeite na pelexa de Hugo con Villanueva. Villanueva que vai a pegar arriba, o balón rexeitado por Hugo, saque de banda. O que sí un acerto é as dúas alineacións que hubo na primeira parte e na segunda parte para ter o equipo equilibrado, porque ahora na segunda parte con xogadores que se quedan máis arriba sin baixar, a xente que está por detrás con moitísimo criterio para non verse sorprendidos. En a primeira parte o mellor non tiñan esos xogadores que chegaban tanto, pero sí que tiñan máis tocadores. A mí me gustou os dous plantexamentos das dúas partes. Pois ben, o último dos trocos en Venezuela entra o central Benítez en lugar do outro central García. Estaba pensando que sería desta selección, se lle metemos a Iago Falque, que se mancou no adestramento de onte, se metemos a Roberto Trasorras, que é un xogador que tamén está mancado, acabou a temporada entre algodóns, non puido xogar este partido. Bueno, e tantos xogadores que temos espallados polo fútbol español e polo fútbol mundial. O centro, Joselu, tentaba cazar o remate de primeiras Joselu, non puido facelo. Diego Castro, Timi, que acaba de ser nomeado mellor xogador da Liga Australiana. Efectivamente, acaba de ser elexido o Perth Glory mellor xogador da Liga Australiana. Pois Diego Castro, infinidade de xogadores galegos que están triunfando. Bueno, Alex López, que se caeu a última hora, está moi preto de ascender co Sheffield Wednesday a Premier League. Agora xogando Angeliño, que non nos queremos esquecer de ningún. Todos os que están en segunda división no Clube Deportivo Lugo, o caso de Seoane, de Pita, de Inso, central do Leganés, que pode xogar ben no Leganés, ben no Deportivo a vindeira temporada en primeira división. E incluso, Gus, lembraste que durante dos partidos da anterior etapa viñera a reforzalo Ricardo Cabanas, que era titular na selección suiza. Pois tamén hai xogadores dese tipo como Lodeiro de Boca Juniors, Emiliano Insúa do Stuttgart ou Gastón Pereira do PSV. Ollo pase Lucas Pérez, Lucas, o control de Lucas impactou en Fariñez. Aí quería facer o control Lucas, se levou por diante o porteiro venezolano. Se puderon facer danos dous, Sí. Aí Lucas estaba mirando pro balón. Bueno, saíron os dous xogadores, a loita nobre, pero impacto durísimo entre Lucas Pérez e Fariñez. Para que nos faga, Gus, unha valoración que despois non vamos ter tempo, Fran, do que foi este partido de dos partidos nos que un desexaría ter menos anos para poder estar no campo, verdad? Eso evidentemente, porque todos podemos ver a enorme calidade o que viñamos dicindo, non, toda a semana, que é un equipo de momento único, porque creo que o mellor equipo que na historia, o mellor quizás que se podía facer aquí de Galicia, e a verdad que foi unha maravilla hoxe disfrutar desta selección. E saiu todo según o previsto, segundo tiña desprevisto tanto Michel como a ti? Mira, de momento que, bueno, máis importante que non haya lesionados, eso por un lado,
e despois, bueno, máis ou menos se xogou bastante ben ao fútbol, a pesar de que, bueno, non era a segunda vez que están xuntos estos, non? E o compromiso que os he demostrado foi excelente. E a resposta a temos na xente, a xente entregada. Todo, totalmente, home, é normal despois de ver un partido tan bonito. Pois seguimos co encontro, esas foron as opinións de Fran. Fran na segunda metade, Michel Salgado na primeira. Hai que agradecer porque non é habitual que un adestrador fale no medio do partido. Non sei se se pasou algunha vez, José Ramón. Bueno, é un día de festa, é normal, Sí. Non hai tensión, bueno, a xente está máis tranquila, máis relaxada, un día de partido onde se xoga moito, pois o adestrador pois prácticamente non quer ver a nadie do banquillo, non? Aí tiñamos a Pedro Mosquera, Iago Aspas, Lucas Pérez, Ángeles Morís, Alex Bergantiños, Hugo Mallo, os que xogaron todo o partido para a selección galega. Digamos que a columna vertebral da selección. Estes xogadores que hoxe demostraron, bueno, eles todos un compromiso extraordinario. Fixeron un bo partido. Xuntáronse onte, un adestramento, soltar un pouco as pernas, algún concepto táctico habería que meter, pero Sí, pouca como cousa. dixo Fran, compromiso total dos xogadores, nadie se relaxou, todo o mundo competitivo, todo o mundo querendo xogar ca selección, todo o mundo querendo demostrar. E, bueno, ao final, pois, lástima, bueno, creo que se xogou ben, non todo brillante ao mellor que cabía esperar, pero sí que temos unha boa selección e, sobre todo, unha selección con futuro, non? Porque hai moita xente moi xoven e incluso con moita experiencia. Xosé, renovaríases? Haise que mollar os adestradores. Perdón. Si les renovarías, di Timi. Sí, encantado. Creo que do banquillo, creo que tanto Fran como Miche creo que serían bons entrenadores, sobre todo atrevidos. Ao mellor ven outro e ao mellor, bueno, pois estaría un poquinho máis mirando por outras cousas, non? E, sin embargo, pois así disfrutamos máis do xogo para que sea moito máis atrevido e sea incluso máis brillante. Vai engadir 2 minutos. E quen é máis amarrón, Xosé? Fran ou ti? Bueno, home, eu penso que el tiña que ser menos amarrón, porque era máis de ataque, non? Pero bueno, está demostrando que bueno, que lle gusta o fútbol, que ten a pasión por elo e que, bueno, pois incluso en estes momentos pois lle gustaría adestrar incluso a nenos, non? Porque penso que pode aportar. Bueno, imos ir poñendo punto e final porque unha vez subiu o final do partido árbitro van a quedar todos vostedes co lugar. Zona de palco, Alfonso Hermida. Bueno, como se viviu o partido? Bueno, pois ben, a verdade é que con pouca tensión, con moitos aplausos por parte dos presentes aquí no palco de autoridades, tamén, por suposto, con aplausos por parte dos convidados venezolanos que, bueno, que se tiveron que conformar con aplaudir pouco, eso sí. Algún vímolo rachando o protocolo e facendo onda, Sí, é verdad. Aquí víronse concelleiros, incluso o alcalde de Santiago, participando na onda, sí. Pois ese día festivo do fútbol galego, xa escoitamos as opinións dos dous adestradores. Mosqui, unha valoración final do que foi o partido. Pois o primeiro que coincido que é unha festa do fútbol galego, que xa era hora que volvera. O mellor faltou un pouco de fluidez, pero para 2 veces que estiveron xuntos creo que a nota é notable. E logo que hai cousas que non teñen nin que traballar, porque a conexión que teñen a xente de arriba o fan casi de memoria. Enhoraboa ao fútbol galego e, bueno, enhoraboa a todos os que contribuíron a facer este espectáculo tan bonito. Que se repita. Sí, enhoraboa ao fútbol galego en general, a canteira, e, bueno, vemos que hai futuro, non? Dos xogadores, da canteira, por lo tanto temos que estar orgullosos destes xogadores, desta selección, e ojalá que dos próximos anos pois se den máis partidos e vexamos a evolución desta selección. Timi. O que dicía, que se repita, porque foi unha auténtica festa, un auténtico luxo disfrutar destes xogadores. 7 anos e medio pasaron dende o último partido, aquel 27 de decembro de 2008 diante da selección de Irán. Voltou a selección galega este 20 de maio na Semana das Letras Galegas, este de 20 de maio que vai a quedar para sempre. Ai, Magua que tamén estaba en fora de xogo. Iago Aspas, tampouco valeu o gol de Joselu, pero seguro que este 20 de maio de 2016 tamén vai a quedar grabado con letras de ouro na historia do fútbol galego. Foi o regreso da Irmandiña este partido diante da selección venezolana, que vai a rematar, ademais, o de menos, pero vai a rematar con vitoria. Ese gol de Iago Aspas tamén quedará escrito nos libros
o igual que Nano, dicíache nunha entrevista a Timi, Nano, que cando marcou aquel primeiro gol diante de Uruguai, non era consciente. Ollo a esa xogada de Josep. Bueno, pois na última acción do partido marca o tanto do empate Venezuela. Vaya, magua. Feo, verdad, parece que acaba un pouco feo o partido. Pero bueno, non ten que pañar o día de hoxe, non? A festa de hoxe. Pero bueno, é unha pena. Bueno, algún berro tamén, algún venezolano había aí celebrando o gol. Escoitábamolo de fondo. Bueno, pena que non acabe o partido en vitoria por esta xogada de Josep Martínez no minuto 92. Había 2 de engadido e na última xogada o dianteiro do Torino que pon este que vai a ser o resultado definitivo. Dicíamos de Victoria de Galicia, non. Venezuela loitou ata o último minuto, ata o último segundo. Está se queixando Mitchell de que se pasaran do tempo. Está reclamando o cuarto árbitro. Bueno, tampouco iríamos a protestar aos árbitros. Bueno, isto que ten o fútbol que non entende de xusticia, non? Sí. Porque creo que si alguén mereceu gañar, sí, pero bueno, que é a única vez, non? Sí, foi a única vez. Peligro, mira, pero sí que é certo que o fútbol é fútbol e hasta que se pite o final realmente non acaba o partido, non se pode celebrar a vitoria, non? Bueno, pois foi na última xogada, grazas Xosé Ramón, grazas Mosqui, grazas Timi, grazas Alfonso Hermida, grazas a todos vostedes por estar aí. Rematou o partido, marcou Iago Aspas o gol para Galicia, empatou Josep Martínez na última xogada do partido. Galicia 1, Venezuela 1, pero quedámonos con que foi a festa do fútbol galego.